Onte pola tarde celebrouse o Consello de Política Fiscal e Financeira que aprobou os plans de viabilidade de todas as comunidades autónomas, excepto Asturias. As comunidades terán que recortar en global máis de 18 millóns de euros para cumprir o obxectivo de déficit que está fixado nun 1,5%. Galicia non tivo problemas para pasar esta proba e só terá que asustar 26 millóns de euros. Con estes argumentos abrimos o noso faladoiro doce. Vamos a comenzar saludando hoxe a María Xosé Caride. Que tal? Moi bons días, María. Bos días. Bos días, Ana Pontón. Bos días. Bo día. E moi bons días, Antonio Rodríguez Miranda. Hola, que tal? Bo día. Pois comezamos con este primeiro asunto do Consello de Política Fiscal e Financeira donte, Ana. Bueno, eu creo que o primeiro que hai que decir é que o convería tamén falar é que estamos ante claramente pois un cuestionamento pois do que é a capacidade, digamos, de autogoberno que ten Galiza e un paso máis no proceso de recentralización que está levando adiante o Partido Popular. Nos, desde logo, creemos que non é lóxico que os orzamentos da Xunta de Galiza se modifiquen nun Consello de Política Fiscal. En teoría temos un Parlamento que elixen os cidadáns que ten a facultade de aprobar esas leis. Vemos como se están modificando estes orzamentos pola parte de atrás e, ademais, o que creo que é censurável é que o goberno do Partido Popular, o goberno do señor Feijóo, faga este tipo de axustes sin dar ningún tipo de información nin ao Parlamento nin aos cidadáns. Mais alá que desde o Bloque Nacionalista Galego temos moi claro que de seguir por esta liña de recorte do gasto público o único que está provocando é máis crise, non? Se coñecemos os datos de que Galiza tamén está en recesión. Sabemos, ademais, como as políticas de Núñez Feijóo provocaron que no noso país se incrementara o ritmo de destrucción de emprego e hoxe estemos destruindo máis emprego que na media do Estado. E eu creo que o grave é que estas políticas nos conducen a un pozo e o importante era modificalas. María. Bueno, dende logo estamos nunha situación económica tan complexa e tan complicada que as comunidades autónomas temos que responsabilizarnos e corresponsabilizarnos co obxectivo de estabilidade financiera. E, obviamente, creo que aí temos que estar todos. A cuestión é como chegamos a ese obxectivo e que deixamos polo camiño. Porque os galegos e as galegas levamos 3 anos de duros recortes. Recortes que se traducen no incremento de listas de espera da sanidade, no deterioro da sanidade pública, no deterioro da educación pública, na reducción de bolsas da Xunta de Galicia. Isto significa, polo tanto, que, ainda que hoxe nos din que o recorte en Galicia é menor que o que teñen outras comunidades autónomas, os galegos e as galegas sofrimos un doble recorte. O que xa se fixo ao longo destes 3 anos, que deteriora a nosa capacidade económica e, ademais dos servicios, consecuencia de todo elo, o paro se incrementou, pero non se incrementou un chisco, que se incrementou máis do 50% con este goberno. Iso sí, mentras tamén se incrementou a débeda pública, e o que estamos apreciando agora é outro recorte, un doble recorte, porque xa fixemos un esforzo, pero agora para os galegos e as galegas o esforzo tamén vai a ser porque van a pagar os medicamentos aos pensionistas e temos as pensións máis baixas de toda España, porque se vai a deteriorar de novo a educación. Por lo tanto, estamos nunha profundización dun recorte que, se as contas de Galicia son tan claras, deberíamos estar solicitando que non se fixera para os galegos e para as galegas. Pero que máis, ademais de ese duro recorte, o que estamos apreciando é unha Xunta de Galicia que, en lugar de decidir activar a nosa economía utilizando as palancas que pode ter, por exemplo, por que non? Por que en Galicia non poden pagar máis os que máis teñen? Por que é malo subir os impostos àqueles que teñen un patrimonio superior aos 600.000 euros para que milleiros de galegos e galegas coas pensións máis baixas de España non teñan que pagar polos servicios públicos? Por lo tanto, se está elixindo e se elixe facer recortes en contra da actividade económica, da reactivación económica e, por suposto, dos servicios públicos. Creemos que non é a forma aceitada, pero sí reafirmamos o noso compromiso coa estabilidade, claro. Son preguntas que pode responder Antonio Rodríguez Miranda. Eu creo que é moi boa noticia que de todas as comunidades autónomas asuman con este grado de responsabilidade, precisamente coincido coa señora Caride, ese grado de corresponsabilidade que nos toca a todos, porque evidentemente o país faise entre todos, faise entre as políticas do Estado e faise entre as políticas de gasto de todas as comunidades autónomas. E todas as comunidades entenderon que efectivamente é necesario mandar ese mensaxe claro e unívoco a nivel internacional, porque neso nos vai a todos o que poidamos salir en boas condicións desta situación de crise económica.
Galicia está nunha situación máis favorable que outras comunidades autónomas. Todas as comunidades teñen que axustar 18.000 millóns de euros. Deses 18.000 millóns, Galicia solo 69, algúns xa se aplicaron, a conselleira dícenos que, bueno, o que presentou foi 26 millóns de euros, que ademais van a salir de partidas moi concretas e que seguramente todos estaremos de acordo con ela, por como poden ser gastos en atención protocolarias, en publicidade, en propaganda, en traballos de tipo técnico, que é o que mandan habitualmente os partidos da oposición, polo tanto deben estar satisfeitos. Co que está claro é que Galicia levase facendo 3 anos e agora non temos que facer. Hai comunidades autónomas que teñen que cerrar hospitais, nós non temos que facelo, que cerran quirófanos, nós non temos que facelo, que teñen que aumentar o número de alumnos nas súas clases, nós non temos que facelo, que teñen que subir moito as taxas universitarias, nós non temos que facelo, que lle baixan novamente o soldo aos traballadores públicos, nós non temos que facelo. E eu creo que eso precisamente é a rentabilidade que lle temos que sacar a políticas de austeridade aplicadas durante 3 anos que outros non o fixeron, sino que todo o contrario, seguiron con esas políticas de despilfarro como desde aquí parece que se nos está pedindo novamente. Con algún destes asustes di que a oposición tería que estar satisfeita. Están satisfeitos? Bueno, primeiro habería que coñecelos, porque aquí se dan unhas cifras que logo materialmente non se verifican. Eu creo que se o goberno do Partido Popular fora tan eficaz, non habería que facer ningún tipo de axuste, porque nos decimos, se hai uns orzamentos, e se a Xunta de Galiza tiña uns orzamentos que eran equilibrados e que se axustaban, por que agora pola porta de atrás se modifican os orzamentos con recortes que é falso que só estén afectando a gastos de funcionamento? Fundamentalmente, os recortes que levamos sufrindo en Galiza son en sanidade e son en educación. Levamos 3 anos e iso efectivamente ten un impacto na calidade da prestación dos servizos. Temos menos profesorado, temos, polo tanto, un problema tamén importante no ámbito da conciliación en que se reduciron moitos programas de actividades extraescolares que eran moi importantes, hai menos personal na sanidade, hai recortes moi importantes, hai un incremento notable das listas de espera e aínda estamos a punto de ver como se van a aplicar novos recortes derivados dos decretos de sanidade e de educación que acaba de aprobar e que convalidar o Congreso dos Deputados coa oposición claramente do Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, eu que me pregunto é, Galiza está mellor? Quen está mellor en Galiza? Desde logo as persoas que están no paro, non. Desde logo os xubilados e as xubiladas, tampouco. Desde logo a xente nova que tuvo que emigrar, tampouco está mellor. E o grave é que teñamos un goberno que en vez de estar preocupado por como solucionar os problemas aos cidadáns, nos vende, pois eu casi diría, así coloquialmente, motos, porque Galiza sempre cumpriu cos seus obxectivos de déficit. Galiza tiña unhas contas equilibradas e o que fixo a solvencia do señor Núñez Feijóo e do Partido Popular é quasi que triplicar a débeda que tiña o noso país en 3 anos. Iso, desde logo, non é solvencia. E faino, ademais, destruindo servizos públicos e faino incrementando e agravando moitísimo a situación económica. Réplica de Antonio, logo cambiamos de tema para que fale María. O esforzo de Galicia a nivel orzamentario está claro, e non hai que interpretar cando temos datos obxectivos. Si en Galicia temos 2.000 millóns de euros menos nos orzamentos, pero, sin embargo, somos capaces de incrementar o esforzo que hai que facer en sanidade, en educación e en servicios sociais, e iso por que é así? Porque o 76%, máis do 76% do orzamento se dedica precisamente a estes 3 tipos de políticas. É dicir, tendo moitos menos fondos, dedicamos un esforzo moito maior a este tipo de políticas. E facémolo racionalmente. Así o perciben os cidadáns. Esa precisamente é a diferencia a hora de actuar. Se me permites, creo que debemos recordar que a sanidade e a educación, por moito que adiquemos un porcentaxe maior do noso orzamento, non se paga con porcentaxe, se paga por euros. E o que adicamos a sanidade e a educación son moitos menos euros agora que, dende logo, fai 3 anos. Galicia xa fixo un recorte importante, que se traduce no deterioro claro dos servicios públicos que aprecian todos os cidadáns, cando van ao médico, cando precisan unha atención sanitaria clara. Pero que agora, eu me pregunto, se xa fixemos todos os recortes, se as contas de Galicia están tamén, podemos salir deste debate dicíndolle aos pensionistas galegos que non van a ter que pagar por os medicamentos? Porque, claro, se o que están é sufrindo as mesmas consecuencias de todos aqueles que non fixeron ningún recorte, nos con recortes de 3 anos, e ao mesmo tempo lle estamos dicindo que de novo a crisis hai que profundizala, non debemos esquecer que os pensionistas galegos son os que teñen as pensións máis baixas de todo o Estado. Por lo tanto, que paguen os nosos pensionistas é tremendamente grave para a súa economía. E o estamos apreciando día a día, porque
Onte tiñamos os datos de actividade económica. Galicia entrou en recesións, 2 trimestres consecutivos con caída da actividade económica. E o que observamos é que un pilar fundamental de esa recesión é a demanda interna, que caíu máis de un 3%. E cando decía o señor Rodríguez Miranda que non van a subir as tasas universitarias máis da media, claro, é que tamén temos que recordar cal é a renda dos galegos e os galegos, e que só faltaría que os galegos e as galegas tivéramos que pagar polas tasas universitarias máis que a media cando temos unha das rentas máis baixas de toda España. A realidade é que se van a incrementar as tasas universitarias ao mesmo tempo que, desgraciadamente, se reducen as becas. E, polo tanto, imos a ter fillos de traballadores e traballadoras que van a quedar sin poder completar a súa educación por falta de recursos. Iso é unha mágoa non só para o presente, senón tamén para o futuro. Por lo tanto, creo que temos que cambiar esa dinámica e pensar como conseguir ingresos públicos para poder reactivar a economía e poder adicar recursos á prestación de servicios públicos. Agora mesmo réplica, Antonio. Antes introducimos o segundo tema porque ten moito que ver co que decía María Xosé Caride. Xa saben que a banca foi onte o valor que caeu máis estrepitosamente na bolsa, pechou un 14% en negativo, e dende que Bankia debutou na bolsa perdeu máis dun 60% do seu valor. A isto hai que engadirlle que Moody's rebousoulles a nota de 16 entidades españolas e a 4 comunidades autónomas: Extremadura, Andalucía, Cataluña e Murcia. Pero Galicia segue conservando o seu notable baixo. Si é certo que no primeiro trimestre do ano reflectiu un 0,3% menos, así que ese dato daba o María Xosé Caride. Entramos, polo tanto, tamén neste tema. Se queres, Antonio, podemos replicar o que decía María Xosé, xa entramos no segundo tema. Efectivamente, Galicia hoxe a nivel de España é garantía clara de solvencia. Non hai unha comunidade autónoma máis somente que a comunidade autónoma de Galicia. Eso é evidente. O que sí está claro é que aquí os que agora piden determinado tipo de contas son os que durante todos estes anos estuveron apoiando un tipo de políticas que a nivel de todo o Estado nos levaron a eses máis de 5 millóns de parados e que se provocaran máis de 3 millóns de despidos. E evidentemente, cando hai despidos, cando hai moitos máis parados, hai menos cotización e o sistema entra en grave risco. E este goberno, que é un goberno sensato, o que pretende precisamente tomar unhas medidas de axuste que impidan que o sistema que todos valoramos como moi positivo, pois poda entrar en situación de quebra. Que pasa? Que hai algún que cando ven ao borde do precipicio este sistema parece que o que queren é que xa o levaron hasta aí acabar de botalo por ese precipicio. Por lo tanto, eu creo que os representantes do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego que lles axudaron nese tipo de políticas deberían ser respetuosos. En este momento deberían tratar tamén de axudar, non de seguir pondo palos nas rodas como viñeron facendo durante todo este tema, porque a situación na que estamos non é responsabilidade de un goberno popular en Madrid, senón que é responsabilidade de 8 anos de políticas socialistas. E xa se lle esqueceron, en 3 meses teñen unha memoria tremendamente frágil. Mire, con estas reformas que se pretenden afrontar en tema sanitario, non somos conscientes que se lle está pedindo un esforzo aos pensionistas e somos conscientes de que en Galicia efectivamente temos pensións baixas. Pero qual é a pretensión? Pois a pretensión é que aqueles que teñen un pouquiño máis, non moito máis, un pouquiño máis, e os que teñen moito máis tamén, pois axuden un pouco para que os que non teñen nada non teñan que pagar. E é a primeira vez na historia de España que un parado sin ningún tipo de prestacións e que pode ter varios fillos a cargo, pois non teña que pagar por os seus medicamentos. Pois sí, porque a reforma que se fai axustas en función de tipo de rentas. Eu non sei se isto lle parece mal a xente de esquerdas. A nós parece, desde logo, o máis equitativo. E, polo tanto, así se fai, e cunha premisa fundamental: garantir que poidamos ter un sistema sanitario público, gratuito e universal para todos, e eso sí se está garantindo en todo momento. O primeiro que creo que hai que ter é respeto pola realidade. E a realidade é que, efectivamente, o Partido Popular que presenta na Xunta de Galiza un balanzo desastroso para este país, pois nos quere vender como algo extraordinario o que era normal. Entón, cando un analiza as contas galegas, Galiza cumpriu co déficit. Galiza era un país que, cando chegou o Partido Popular, tiña unha débeda de 3.300 millóns de euros aproximadamente. 3 anos despois, vemos que no ano 2011, a primeira vez en tempo que Galiza non cumpre co déficit, responsabilidade do señor Feijóo, e, ademais, o que fixo foi triplicar a débeda se temos en conta o que nos endebedou pola vía oficialmente recoñecida e o endebedamento oculto a través desas fórmulas de privatización da sanidade e da construción de infraestructuras. E hoxe, o
problema que nos temos é que a política do señor Núñez Feijóo sitúa a Galiza en peores condicións para sair da crise económica, porque, efectivamente, habrá que empezar a falar dos problemas reais deste país, e os problemas reais deste país é que hai moitas persoas que non teñen emprego, que a metade, máis da metade dos nosos parados son parados de longa duración, que hai unha porcentaxe moi importante de xente nova que migra, que hoxe temos ao noso sector naval ao borde do abismo, que temos ao noso sector agrario, ao noso sector pesqueiro nunha situación super complicada e que non hai ningunha soa alternativa do Partido Popular nesta materia. E, efectivamente, eu creo que o señor Feijóo nos recoñece, pois, e o recoñece o Partido Popular, que é incapaz de solucionar ningún problema. E o único que teñen vostedes é un discurso de botar balóns fora. A culpa do goberno anterior, a culpa da Almunia, a culpa... É que, efectivamente, eu creo que iso é unha irresponsabilidade terrible. Porque se a Xunta, e remato, se a Xunta non ten nada que ver coa marcha deste país, efectivamente, o mellor que poden facer o goberno que temos na actualidade é irse. Porque se non infire na realidade é que é un goberno inútil. Señora Pontón, unha pregunta aos tres. Sería posible un pacto entre os tres partidos galegos se a situación económica fora, bueno, pues, sería un pouco máis complicada do que está? Sería posible un pacto entre os tres? Bueno, dende logo, dependendo de que se quisera pactar, non? Eu recordo que o Partido Socialista apoiou o Goberno de Galicia na definición dunha lei de teito de gasto, por exemplo, asumindo entre todos que a estabilidade orzamentaria era un obxectivo de país, pero logo non estivemos de acordo no teito de gasto concreto establecido para o ano 2012, porque nos entendemos que o que é imprescindible é garantizar os servicios públicos e que, polo tanto, hai que tamén utilizar a capacidade que ten a Xunta de Galicia para incrementar os ingresos. E se pedimos un esforzo, un sobreesforzo a quen ten máis recursos, eso pode ser tremendamente bo para o país. Pero, ademais, gustaría salientar unha cuestión que se citou nesta mesa e creo que é un erro de partida. Moi brevemente, por favor. No, pero un segundo. Aquí se afirmou que é imprescindible cambiar a forma de pago dos medicamentos porque ahora se pagan en función da renda. Bueno, eu creo que é un insulto á intelixencia dos cidadáns. A sanidade a pagamos en función da renta, xa, porque a pagamos cos nosos impostos. E, polo tanto, ten que ser a vía dos nosos impostos, que en función da nosa renda paguemos a sanidade. A sanidade é un servicio público que tomamos a decisión neste país e o que máis valoran os cidadáns, de facela de xeito pública, universal e gratuita. E ese principio está quebrando o Partido Popular unilateralmente, coa excusa de que ademais hai un colectivo de cidadáns que lle van a axudar, pero a realidade é que esta medida se toma para recaudar máis, para incrementar os ingresos, non para axudar os parados, porque senón poderían tomar esa iniciativa só para os parados sin incrementar nin un só euro de factura farmacéutica ao resto dos cidadáns. É unha falacia decir que todo é culpa de outro. Esta Xunta leva 3 anos externalizando responsabilidades. E certamente, se todo é culpa de outro, para que están na Xunta de Galicia? Para que comprometeron solventar a crise económica e solventar o paro fai 3 anos? Antonio Rodríguez Miranda. Mire, o Goberno de Galicia nunca escapou das súas responsabilidades e desde o primeiro momento que se puxo ao frente do Goberno o presidente Feijóo non escapou das súas responsabilidades. Tiña comprometido cos galegos cando chegase o Goberno un plan de axuste de 100 millóns de euros de aforro e non o fixo de 100 millóns, fixo de 144 millóns de euros. Empezou reducindo precisamente as estructuras administrativas, algo que os que estuveron antes nunca foron capaces de facer, pero agora non lles chega, agora piden máis. Hoxe temos un goberno galego un 50% máis corto, é dicir, por primeira vez na historia de Galicia, quítaselle diñeiro público dos políticos para destinarlo precisamente aos cidadáns. Nós, claro que estamos dispostos a chegar a acordos. Sempre estivemos dispostos a chegar a acordos. O que pasa é que o Partido Socialista, nomeadamente, o tema dos acordos parece que non lle vai moi ben. Agora si vale e logo non vale. E deu un exemplo claro. Lei de teito de gasto en Galicia apoiaron. Chega o teito de gasto non, pero en Madrid fixeron o mismo. O PP si lle aprobou a reforma de constitucional para limitar o déficit. Pero agora aprobouse a lei de déficit para controlar un déficit que o propio Partido Socialista xerou e, sin embargo, votaron en contra desa lei. Que cando non é imposible poder pactar cun partido que agora é sí e mañá é non, e desde logo non ten os intereses de país. Rematamos con este asunto porque quero que antes de despedirvos preguntarvos sobre o Día das Letras Galegas que foi onte e que fagan vostedes unha breve valoración. Moi brevemente, comezamos por Ana Pontón. Bueno, creo que a lingua é un dos elementos máis importantes que ten Galiza, un orgullo que debería
de ser para o conxunto dos galegos e das galegas. Eu onte estive na manifestación convocada pola plataforma Cidadá Queremos Galegos, xunto con milleiros de persoas máis no noso país, que non estamos dispostos a que a nosa lingua sexa menosprezada e que ademais estábamos reclamando un cambio de política ao goberno do señor Feijóo, que efectivamente é incapaz de cumprir as súas promesas en relación coa crise e o paro, pero sí de aplicar unha política que claramente limita as posibilidades de desenvolvemento e de normalización da lingua galega. María. Pois eu creo que, dende logo, a lingua galega temos que revitalizala, potenciala, reivindicala cada día, porque é unha das nosas señas de identidade, pero tamén é outro dos campos que está a sufrir os recortes desta crise. Celebrábamos onte o Día das Letras Galegas, dedicado a un ilustre vigués, Valentín Paz Andrade, unha persoa donde, coa súa traxectoria vital, reivindicou durante moitos anos cuestións de defensa de Galicia, do autogoberno de Galicia, da necesidade de que Galicia estivera no mundo, tivera presencia no mundo, pero cun galego forte, que sirvira como elemento de unión e non de exclusión, que eu creo que se o analizamos polo miúdo, comprobaremos que hoxe están máis vicentes ca nunca. A nosa lengua é un síntoma de identidade, unha seña de identidade que temos que defender e, dende logo, que non podemos utilizala como unha ferramenta de exclusión, nin moito menos. Por lo tanto, integrados todos en torno á lingua, pero desafortunadamente habería que dedicarlle un sobreesforzo porque os recortes o están pasando especialmente mal todas as partidas dedicadas á potenciación da lingua galega. Antonio Rodríguez Miranda. Onte era un día de festa para Galicia e, desde logo, nós desde o Partido Popular o que fixemos foi festexar o Día das Letras Galegas, porque nós queremos, como creía don Valentín Paz Andrade, que efectivamente o patriotismo válido non é o da reivindicación ou da mera denuncia, sino aquel que aporta solucións. Eu creo que a vida deste ilustre galego é unha mostra evidente como a veces hai dificultades, como podemos equivocarnos, como podemos errar, pero o importante é día a día superarnos e sempre seguir loitando. Como é posible combinar ser un gran empresario que traballe por Galicia e ao mesmo tempo ser, ademais, un ilustre que efectivamente valora a potencia e dá esplendor ás letras galegas. Eu creo que ese é o exemplo da Galicia moderna. Moi ben, moitas gracias por acompañarnos de verdade neste venres. Ata a semana que ven. Bo día. Bo día. Gracias.